Atopamos unha excursión de rapaces que veñen dende Londres e saben falar galego. Por que quixestes aprender galego? Meus pais son de Laxe. Eu nacín en Londres, levo toda a miña vida aí, pero claro, veño moi a menudo a Galicia. Eu nacín en Ourense, miña familia é de Ourense, pero mudeime para ali. Levo uns anos, pero quero volver. Meus pais son de Brasil, e sei falar portugués. O galego me interesou porque é moi similar. Nacimos en Londres, a nosa nai é de aquí, o noso pai de Portugal. A miña nai é española e o meu pai é xamaicano. Galicia é un sitio fenomenal. Galicia é a mellor. Non me sinto estranxeira. Que fardo, fala super ben.